O segundo equipo de Sede Chantada comeza este sábado a segunda volta do campeonato. Será ás 6 da tarde no Sangoñedo. Os de Quique veñen de facer un bo remate da primeira volta, acadando 9 puntos dos 15 últimos disputados. O partido será contra o Antas, o que se pode considerar como un derbi, e no que hai que puntuar para escalar posición na táboa, aínda que non será sinxelo, xa que eles tamén veñen de acadar bons resultados. Unha racha un poquinho positiva, que veñen de empatar na casa con Guntín, un bo equipo Guntín, e veñen de empatar este fin de semana ao Calasancio tamén. É un derbi a priori, se ves a categoría, pois hai os dous equipos abaixo, pero bueno, non hai que despistarse, porque eles veñen abaixo, pero que che digo que veñen en racha positiva. En tanto, nós estes 3 puntos non se nos deberían escapar no Sangoñedo, porque son moi importantes, é un partido moi vital, porque se perdes este partido, meteste aí abaixo e sería complicado. Se ganas, pois das un puntiño, un salto aí de uns puntos que xa estaría bastante ben. O que non se sabe é se o parón de Nadal pode afectar o Chantada B, e con elo perder a boa racha coa que remataron. A ver como vimos o Turrón, estas cousas todas, Navidad, eso nunca se sabe, porque nós estamos a nós personalmente creo que nos perjudicou o parón este, porque viñamos nunha racha de 5 semanas sin perder, e agora tamén non sabes como vai estar o equipo, tamén os de arriba, tamén o equipo de arriba tamén ten bastantes baixas este fin de semana, tamén supoño que irá xente con eles, a ver como afrontamos. A Liga en segunda autonómica xa só lle queda esta volta, e o Chantada B está de 11º a tan só 8 puntos do descenso, pero Rubén cree que o filial da SD non terá problemas para conservar a categoría. Nós o que non podemos fallar na casa, pois fora temos que sacar os máximos puntos posibles, bueno, eu creo que o equipo estando ben, normal, competindo como estamos competindo, non vai pasar ningún tipo de problemas en salvar a categoría. Pois xa saben, outra cita máis co deporte esta fin de semana, desta vez o sábado a 6 da tarde no Sangoñedo, co Chantada B Antas.